Cando queiras. Alá por os anos 50, as vítimas aquí no pueblo, pois facíase con, mayormente con xente de fora. Xente que viña dos pueblos máis cercanos, as maiores montañas, unha viña a pé, outra viña no coche de viña que a mañán chegaba por aí cargado de xente. A xente viña ali na plaza, esperando que viñeran buscar, a chamada. Mulleres, homes e viniños. As mulleres para vindimar, os rapaces, mellorito. As mulleres para vindimar, os rapaces para pisar, e os homes para carexar. A vindima facían as mulleres, os rapaces as cestas, e os máis mozotes para pisadas. Vindimabas en cestas, pasaban os cureiros carexaban os homes as pousas, despois deso, de carexar os homes viñan os carros. Posteriormente os tratores. Traíanse para a bodega e ali se pisaban. Pois, a hora de sentar, pois é cando se facían todas esas monadas de aturuxos, o insulto de canto e aturuxos coa mandeita monta, e cando era a broma na hora de descanso. E aí se cantaba. Esas eran unhas cousas, en síntese do que eu recordo. Agora, Carmen, ti que te acordas tamén de cando eras pequena? Eu, o que dixo ele, máis ou menos. E despois ao acabar de comer, a que horas iba máis ou menos a... Bueno, A hora de víctima desde a mañán non había horario. Ibas a mañá e viñas e comían na viña, tamén comían na viña xa que Almorzabas el pan con uvas, despois chocolate, e un día se había fiambre. Pan comido. Ahora non, ahora xa se come de todo. Fiambre. Bueno, os homes os encarrexaban, tiña unha pequena diferencia de comida. Un bistec, pescado... Pero no pueblo merendaban. Claro, merendaban. Cando foi ti na primeira vez ali e comeuse tarde, non? Porque tiña... E despois enseguida, el pisaba e carexaba. E cando chegou o pouso e non o topou, viñan xertos e dixeron, vamos a merendar, e dixo ele. Se non nos fixo de castigo a comida, como imos a volver a comer, veña, todos a traballar e depois a comer. A partir deso non, veña de máis merenda. Ahora de merendar non me recordo, Por merendar ali no meu cuarto, merendaba. Ali sí, ali merendaba. Sí, alá en Pazo Xa se merendaba. comíamos bastante. O sea, pero merendaban os homens, non a Se muller. carrexaban, que eran os que máis Esos traballaban. eran os que merendaban. Claro. Paraban un pouco e comían un xamón, o peixe, o que fixeran, comían sempre así. A mí recordo o pisar que subas a meu abuelo, e as primeiras cargas viñan heladas, e ter o ucho aberto, porque antes era un embudo así grande de madeira, non? Era un metro cuadrado. Entonces tiñamos aberto o ucho para que marcharan as uvas enteiras para baixo, porque os pés congelábanse. Entonces meu abuelo decía, pisadeas ben, É descalzo. e depois saímos de dar É descalzo. Claro, é descalzo. Meu abuelo nunca nos daba nada. Pero despois eran as uvas blancas de abaceraquitas, encontraba as uvas todas enteiras, porque as blancas non reventan como as tintas. Entonces, berrado conosco que non sei, pero bueno, daquela éramos rapaciñas. Era así. E os indios tamén se pisan, non que se hubo? Pero Pisas tamén. Depois é de Pero moda. e gusta. Bueno, eso alá por o ano 24 xa houve estrujadoras. Xa, meu agora xa tuxe estrujadora para o pueblo. E despois tamén tuxe unha espalilladora a mau, que non había ni luz. Bueno, despois foron vindo despois as modernas, xa unhas pequenas bombas, pero máis, despois xa últimamente. E agora se fai case a vendima nas casas, ou vendima na bodega. Como se compraba en... Pero no pueblo, viño tudo que rexaba está nos baldes a cabeza. Ai, sí, eso... No, o do viño. Cando sí, cando se Viña aí, quería meter bombas perdidas de viño para despois lavar a roupa, ou que ganade. Pero porque carexábamoslo todo, íbamos todas as mulleres e todo a cabeza. E despois todo o outro viñeche recorrendo, cando chegabas a casa viñes pintada toda de... E era todo tinto, ali era tinto todo, e todo viñeche para os viñeches. A parte da patada. Bueno, sí, desposar despois xa de aquí ou eso. Bueno, sí, as mãos lavábanse co tempo. Non, o sea... Eu digo así que aquí non tempo. Sí,
Que ainda non vería a alegría, eu creo que Non había meter el sulfito. E entón, miña nai por dicir, eu non sei por qué, porque ao fin viñedes vos gastades máis en xabón que ainda vos pagan. Porque viñas, entre que o balde collían no barcado, e despois viñas a che pingando por un, viñas un perdido. Sí, era verdade. Pois a vendima non é nada, é como que vai a un paseo. Sí, porque hoxe vas cos caldeiros ou coas caixas. Se andas en coche para todos E os andas sitios. en coche para aquí e para lá. Bueno, tamén hoxe É unha maravilla, é cómese de maravilla, que antes só era salsa de hoxe tomate. prácticamente a vendima fanse as familias, realmente case as familias. Bueno, que hai vendima pequena, que hai vendima grande. Bueno, é canto Sempre vai a canta vendima grande hai en Beade, porque vendima grande hai en canta xente traen, catro Sí, mulleres. fixemos en... Cando botábamos na casa dos meus pais, que botábamos 15 días de vendima, Porque se lle quita máis folla tamén. Tamén. Agora a vendima se máis rápido. Os tractores, bueno, meter 10.000 kilos ao millón nun día, tranquilamente, e ao mellor andan 5 mulleres como esa que é iso. Os tractores van enseguida para ler pasas chugadores, e pero no que cando eu era rapaz, na nosa casa, que era unha vendima grande, se botaba ese día 15 días, pois andaban 5 mulleres, un home na viña e outro co carro, e o carreteiro. Por eso, hai con tractor e a veces... Bueno, pues Ahora sí. xa tes todo o chegar con tractor. Xa tes vendimada en aretes e cousas, non era como antes nos culeiros. Porque tiñas ao mellor descargas ou así, pero... Los carros tamén era Descardiñas destas. Eh? Descardiñas destes culeiros. Sí, que levan 80 kilos. Que vendían, eran culeiros que levaban a 6 e a 100 e pico kilos. Cando era o tío Lorenzo que as facía así, cando dicía meu de que rezaste, Ele facía as cargas as pinquelas e botaban os racimos por fora para Pero tamén antes iban os mozos e dabanse de chulería, porque íbamos a vendima por aí alrededor, e estaban con la outra, e ao mellor a señora berraba porque dicía que atrasaban. E ele chuleaba, e yo me daba por todo o culero, e xa pasar os ramos todo. E chuleaba os mozos. Pero tamén a xente está moi acostumbrada a cargar, porque ano o murido, que está aí, eso salía un home para a viña e se levaba o murido para a noite, un feixe de leña para a casa, sempre cargado, unhos burros. Claro, porque non había tractores, non había tallos, había, todo era... Nin camiños. Sí, camiños. Os camiños eran malísimos, tamén, antes. Camiños estreitos, unha pena. Vivian entón, que dices, vou preparaste isto de... Na época Non que da estaban poda, comentando eles. así ou de podar, ou de... De podar, que de vamos a ver a sulfatar. vendima, claro, a vendima é o cúmulo de todo eso, é o final. Detrás da vendima hai moitísimo traballo. Empeza coa poda, poñer cepa, despois tes que ir a Rodriga, tes que, como estamos ahora, que están empezando a crecer os gromos, ahora en abril, xa empezamos con sulfato encima, Como se primo ese? follatos, despois en rama, xa é todo, é un cúmulo, é moitísimo traballo. O que pasa é que a vendima É unha cadena, é unha é cadena moi de traballo. divertida, é o máis divertido de todo. Para min é máis de para os venidos tamén penso que é igual. Sí, é unha o máis traballo. Eses 15 días ou ese mes en que está reventada, É é o traballo de é o todo o final, ano. claro, o traballo de todo o ano. Esa che digo, moitísimo. Ahora se de televisión hoxe que dicen que xa hai mildeu, ainda non están os gromos... Hai nutritis. Hai de todo. Sí, pero é o traballo que vas por aquí, e ao chegar alá xa aquí está como se non fixeras nada. Ahora andas a redrodar tempos, e é como a... porque remanches aquí ao quitarche folletos, e ao chegar alá xa tens que volver de O volver. traballo das viñas é unha cadena. Como dixo esta de terminar a vendima, non é no mesmo momento, xa se empeza a poda Rodriga follatos, ou follatos en rama, sulfato no medio, e a sulfato moitas veces. Esfolla, En rama, esfolla, como unha cadena hasta chegar a vendima. pois acabas a vendima, ainda che ven a quita. E que- Despois facer aguardiente, que ese Que é a Rodrigo? que se lo indique. Que é a Rodriga? É a A tal. Rodriga é Ah, o ataque. Atar os bicos. Sí, O sea, Eu penso que se chama Rodrigo, non? É como a Rodrigo. usaba o nome de Rodriga, outros usaban ya, A tabra aquí tamén se acaba rápido, pero se é como un exemplo no meu pueblo que hai estacas, bueno. Iso é un traballo que non acaba nunca. Ese é outro tanto. Hai que comer antes, hai que comer antes. E aí, por exemplo, antes levabache doble, porque agora se non pon ninguna estaca, adelante un montón. E coas máquinas que se cae agora tamén para Rodrigo. Claro. Hai máquinas para dar a rama agora tamén.
Hai máquina para todo, o que pasa que... A primeira viña que se elaborou en Beade foi unha viña que tiña Marcial, que chamaban a Cuartiña, pero non sabían cortar a pedra e meteron uns postes que debían pesar uns 300 kilos cada poste. Na Cuartiña, que está agora onde está a Matadeira agora. Uns postes enormes, unha locura, non sabían. Se foi a primeira que se elaborou en Beade. Ainda un fulano que viña de Brasil, que fixe a primeira armada foi un abuelo meu. E dixenlle, se foi o que mandara, máis a Javier mandaba o prender. Pois claro, houve unha ocasión que veu unha descarga eléctrica de unha tormenta e caiu e queimou a fileira da cepa, claro. Entonces... De tanto que tiña. Bueno, había ditos daquela que o viño que na estaca que era viño que no alambre, bueno, sempre son estas... Os adiantes sempre traen estes pequenos retrocesos da xente. Ditos hai moitos, tamén te dicen, por a Santa Mariña vai a tua viña, se non a verás, se vendimarás. Ese é un refrán así de... Antes había moito. É un dito que ten unha base. A Santa Mariña é cando empezo en verano. É o julio, non? Julio. O 16 de julio. O emperado é cando que ten unha finca, pois ten dereito ainda o amo a quitarle a finca e pagar os traballos, pero ao entrar o emperado ten que coller cosecho que terminou a viña. Esas son unhas leis que... Como que había antes, que se era moi ben. Bueno, aí na hoxe tamén, pero non se leva a cabo, non, pero... Ao entrar o emperado xa ten o que traballou a finca, xa ten dereito á cosecha. Antes non, antes pode vir o dueño da finca, pagar os traballos e facerse coa cosecha. E despois non, despois ten dereito á cosecha, sí. Porque é fixo traballo. Sí, pero date conta, nos anos, supoño que seres uns 60, non me acordo, pero empezouse un auge increíble, aquí viñas por todos os lados, que existía alambrar, poste... Ora, hoxe en día, vas a dar voltas por aí, vas a viñas que hai aquí, xa digo, mira, digo, estamos indo para atrás. Cada vez hai máis viñas ermas, hai menos xente que traballe, estamos procedendo. Un máis vello que aquí, un máis novo que os verbos, pero comentaba o meu bisabuelo, o meu abuelo, que dicía ao pai que hubo ocasión que dixo da menina, era un capitalista do grande do pueblo, o tal Santiago Pouso, o pai de César, non, que se morreu dentro. Da menina de vender o capital, que dentro dunhos anos compro o doble de capital de terra que temos e vivimos a conta da... Estas son fases, son... Eu, últimamente, eu, na miña edad, recordo ahora que vendían semillas millóns que se meteron estes anos atrás. Cando veñeron, cando hubo o retorno de Venezuela, que a xente marchaba daqui con intención de comprar viñas. Claro, non hacía, non? E pagaban as viñas, bueno, pero o que a viña que se puxera a vender estaba rematada e a un precio. Despois tuvo uns anos que non valía, hai 3 ou 4 anos volvía con un triunfado moi bo, porque claro, era poucas cosechas, vendíase ben o viño, entonces que llegan as fermillas, levamos 2 anos, que non hai que las compre, non hai que primente por elas. E as uvas estaban moi baratas, para meter a uva. E sin embargo, mira, o viño, e no outro día, viñeron 4 señores a comprar cocemollos que che contei, e mandanos unha modesto, non tiña viño tinto. Bueno, sí, pero foi este ano. É puntual, como moi pouco cosecha, toda a xente ven a comprar, pero cando ven, non hai. Pero mira, os consumidores de tinto son pouca xente. Entonces, antes, que é moi novo, non me acordas, despois da vendima, había 4 ou 5 camións de viño a compra diarios aquí na carretera, porque estaba todo a viño nas bodegas. Hoxe na bodega non queda ni unha 10ª parte da cosecha do pueblo. Todo se vende. Nós pola cooperativa, outros pola... O almacenista, como podría chamar. Os comerciantes do viño. E eso de venderlo máis caro ou máis barato, este ano vendía su viño, xa casi deu rapaza, e para outro ano mellor vendíalo a mitad de precio. Bueno, como non vendía? Non vendía lo que era aquí en lo que medio tirado. Altos e baixos ou... O viño na bodega nunca subo o precio del porque se mentía moito. No, pero... Porque vendían a acordo ainda a vender a 5 pesos o mollo, dicía que se vendía a 8 ou a 9. E agora,
Hubo unha hora aí que se vendía a 20 ou 30.000 pesetas e todos vendían a 40. En fin, nunca hubo... Sí, pero eu quero dicir que ao mellor este ano, porque dicen, a vida vai para arriba, pero de vender este ano mellor, daquela